Latero Primero e Sálica ofrecenlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún. É habitual entre profesionais independentes que se ven obrigados a traballar na súa casa ou non dispoñen dunha oficina, a buscar espazos nos que traballar con outros profesionais e por que non tamén compartir gastos. Nisto máis ou menos consiste o coworking, pero para coñecer un pouco máis esta filosofía imos falar hoxe cunha das creadoras dun espazo deste tipo en Pontevedra e tamén cunha das súas usuarias. Por este orde presento xa a María Pierres. Moi boa noite, María. E a Lucía Rodríguez. Moi boa noite, Lucía. Co teu permiso, Lucía, vou comezar por María para que nos expliques un pouquiño máis, un pouquiño mellor do que fixen eu, en que consiste iso do coworking. Bueno, o coworking, como ti ben dís, é unha nova modalidade. Non é tanto que sexa nova como que xa é unha forma de agrupar a diferentes profesionais nun mesmo espacio. Actualmente o nome co que se coñece é coworking, pero realmente o xermen, digamos, desta modalidade lévase practicando moitos anos, só que probablemente non tiña a difusión que está tendo últimamente, non? Basicamente consiste en compartir un espacio de traballo, pero non xente ligada a unha mesma profesión, sino que conviven diferentes perfis profesionais. O que se fai é reducir, por un lado, os costes e, por outro lado, aproveitarse das inercias que nestes espacios se xeneran. No teu caso, ti és unha das socias creadoras, xunto con África Rodríguez, do espazo Arroelo en Pontevedra. Cando comezachedes a andar e por que xurdiu esta idea de crear un espazo coworking? Ben, a idea xurdiu, basicamente, aproximadamente fai só 3 meses. Foi toda unha iniciativa como moi rápida e que foi tomando corpo aceleradamente. Xurdiu, curiosamente, a través da rede. Nos estábamos, personalmente, penso que nos momentos adecuados, no sentido de que estábamos buscando ambas as dúas unha saída para atopar un espacio ou un lugar que dera resposta ás nosas necesidades actuais. A través dun foro na rede, puxémonos en contacto e empezamos a comentar a idea ou a preguntar nun principio se existía xa estes espacios ou esta oferta na nosa cidade. Démonos conta de que non, dunha forma natural quedamos, coñecémonos e pensamos que o mellor era o momento de levar a cabo isto. A realidade é que fixemos unha especie de intuitivo búsqueda de demanda a través tamén de foros na rede. Empezamos a poñernos en contacto con autónomos de toda Pontevedra e a preguntarlles que lles parecía a iniciativa. Empezamos a recibir rapidamente unha resposta bastante positiva e decidimos que pa diante que había que facelo. Porque esta fórmula xa coñecíades vos de antes. Non sei se visitachedes outros espazos coworking, de onde, de que zonas? Sí, neste caso fomos a Coruña, puxémonos en contacto con Diego, o Juan Diego, o xestor do espacio Hueco en Coruña, que foi, digamos, o pioneiro en Galicia da instauración, digamos, do coworking. Nos estábamos dando os primeiros pasos, pero consideramos que era necesario coñecer da súa experiencia. Juan Diego, a verdade, que nos prestou toda a axuda e
púsonos un pouco tamén no camiño, tamén para evitar, entre outras comidas, que é moi de agradecer nestes comenzos, evitar os errores non dos que outros sufriron, evitounos de feito moitos dolores de cabeza, asesorounos en todo o que significa o coworking, dende o punto de vista administrativo, legal, etc. Porque cales son as maiores dificultades de montar un espazo así? Bueno, primeiro, tratar de que a idea cale na xente, porque é máis nunhas cidades como a escala da cidade de Pontevedra, que é unha cidade que ao mellor non deixa de ser nin é extremadamente pequena nin moi grande, e que ten unhas tradicións laborais moi concretas. Era difícil facer ver que sobre todo que diferentes profesionais poden estar nun mesmo sitio e abandonar esa idea do despacho propio de cada un cos esquemas tradicionais. Pero a realidade é que as novas xeracións, os novos profesionais que están saindo, bueno, pois tamén están vivindo uns tempos que son diferentes. Entón, penso que ese é o éxito, digamos, da idea, que non é idea nosa, por suposto, senón que asumimos xa de outras experiencias. Penso que a sorpresa é esa, que a xente sí o está demandando porque entende que hai que buscar solucións novas aos tempos que corren. No caso concreto do espazo Arroelo, gustaríame que nos describisedes un pouquiño, temos unhas imaxes, pero que nos comentasedes cal é o espazo do que dispoñedes, as infraestructuras e os servizos que lles ofrecedes aos coworkers. Ben, o espazo é un espazo que para nós foi un regalo digamos, un agasallo atopalo e descubrilo, porque tiñamos claro que tiña que ser un sitio moi céntrico e que tiña que ofertar a mellor situación dentro dunha cidade, e atopamos o que as nosas instalacións son un piso de 220 metros cuadrados no centro da cidade, e que ten ademais un carácter, digamos, clásico, con de altos teitos, e que ten moita luz, que penso que é unha das cousas que os nosos coworkers máis agradecen, non? Xa que moitos deles veñen de traballar no fogar e moitas veces, bueno, pois nuns ámbitos non moi adaptados ao traballo, pois penso que é o gran acerto. Dispoñemos de salas que están destinadas puramente para o que é o traballo dos usuarios, pero despois tamén dispoñen de outras salas que son de servicios comuns, zonas, digamos, de esparcemento, como é o office ou a cociña, que é onde pasamos a maior parte tamén moitas veces das conversas e dos tempos compartidos, e despois hai outros espacios como son como novedosos, digamos, o punto online, que son espacios que van surdindo máis das propias necesidades que nos van plantexando os usuarios. Un sitio onde poder falar, por exemplo, por teléfono ou facer conversas a través do Skype, vamos, a través do internet, e dar resposta así tamén aos diferentes perfis, porque, bueno, eso tamén condiciona o coworking, a medida que van aparecendo, pois, por exemplo, un diseñador ou un informático, no caso de Lucía, dunha traductora xurada, pois van xurdindo diferentes necesidades que nós, como xestoras, tanto África como máis eu, vamos intentando que a dimensión que ten tamén o noso espacio nos permita adaptarnos a eles. Porque nestes momentos dicíamos que levades aínda pouquiño tempo de traxectoria, pero cantos usuarios tendes actualmente no espazo? Nos distinguimos entre os que son os usuarios que denominamos internos e os externos. Os internos neste momento son os que, digamos, que son como máis estables, son tanto usuarios que están a xornada completa como de media xornada, aí estamos falando de 5 neste momento usuarios, e despois moitos usuarios que fan uso simplemente das salas de reunión, dende asociacións que xa se puxeron en contacto connosco, pero que a mellor, bueno, dentro dun mes empezarán a facer uso do espacio, tanto, pois, a mellor para reunións, por exemplo, de aficionados á fotografía, como xente de grupos de idiomas que van a desenrolar tamén ali cursos e talleres, e despois estamos desenrolando tamén cunha das nosas coworkers que neste caso denominamos externa, talleres, pois a mellor do optimismo, de talleres un pouco que son como píldoras formativas tanto para os coworkers internos como para toda aquela xente de Pontevedra e dos arredores que se queira sumar a estas actividades. Unha das finalidades, como dicías, do coworking é fomentar ambientes de traballo. Neste caso temos con nos a Lucía, que é traductora xurado. Como coñeceches ti o coworking? Mediante o foro, como nos comentaba María, como entraches en contacto con elas? Pues principalmente por internet, a través de internet.
y bueno, fue verlo desde un primer momento y ya querer formar parte de esto. De hecho, tardé muy poquito en ponerme en contacto con ellas y de interesarme un poco en qué consistía, ¿no? Porque a lo mejor esta iniciativa te suena más o te la encajas más en otro tipo de ciudad, ¿no? En una ciudad más grande como puede ser pues, Madrid o Barcelona o incluso Coruña o Vigo en Pontevedra, en Galicia. Pero bueno, sí que eso, me puse en contacto con ellas muy rápido porque sí que me llamaba mucho la atención. Que vantaxes supón formar parte ou participar nun coworking tanto a nivel profesional como a persoal laboral? Pues mira, profesionalmente primero, bueno, pues tienes las ventajas de trabajar de tener un espacio de trabajo físico, un sitio donde recibir a los clientes, donde reunirte con ellos, porque bueno, yo hasta ahora estaba trabajando en mi casa, con lo cual sí que esa oportunidad no la tenía, la oportunidad de recibir a gente en un espacio de trabajo y que da una visión mucho más profesional y no quedar en la calle o en una cafetería, porque bueno, digamos que no es de lo que se trata. Y luego, bueno, pues conocer a toda la gente que forma parte de esto, que la verdad es que es gente muy, muy diferente, cada uno con su proyecto profesional y al fin y al cabo lo bueno de esto es que pueda surgir de todos nosotros algo, ¿no? En un futuro, ya que en el presente está surgiendo, pues conocer un poco de qué trabaja cada uno, cuál es su proyecto y también, pues, digamos de alguna manera, fomentar un ambiente... Sí, aprovecharte, ¿no? de esas sinergias que se crean, pues eso, cuando trabajas con mucha gente que cada una es de diferentes ámbitos. Porque unha das filosofías tamén dos coworkings é conseguir, ademais de que se teñen diferentes perfis profesionais, conseguir crear un proxecto conxunto. Neste sentido, como estades a traballar, gustaríame, dende os dous puntos de vista, cales son os obxectivos que vos marcades e como estades percibindo vos, María? Dende o punto de vista noso, tanto de África como o meu, como xestoras do espacio, unha das funcións, digamos, que nos temos que mimar máis é precisamente vender, digamos, os perfis dos nosos coworkers e tratar de facer, bueno, nos utilizábamos un logo ao principio que era un montón de pececiños pequenos que se comen un pez grande, non? Isto creo que calou moi ben entre a xente porque se deron conta de que unidos, digamos, podemos dar unha imaxe, ademais, como dunha empresa grande sen estar conformados como empresa, non? Sino que todos somos autónomos, todos aportamos un perfil e unhas capacidades profesionais e con eso podemos chegar moito máis lonxe, non? E nós como xestoras a nosa función é un pouco esta, promover e de feito nesta primeira semana pois empezaron a xurdir pois as primeiras chamadas, os primeiros interese por saber quenes estaban ali e tratarse de involucrarse con nós, non? Entón eu penso que isto que máis é a nosa función máis importante. Non sei se o que percibides en vos, cal é ese ambiente de traballo, esa conxunción entre os membros? Pues sí, a partir de ahora sí que pues, conocer el proyecto y el trabajo de cada uno de nosotros y desde luego intentar colaborar entre nosotros, ¿no? Si yo necesito, por ejemplo, la ayuda de un informático, ya no lo voy a buscar fuera porque ya sé que lo tengo dentro. Entonces, en ese sentido sí que, pues eso, poder aprovecharnos unos de otros, aprovecharnos entre comillas, ¿no? Pero aprovecharnos, sí. A hora de seleccionar os usuarios, non sei se tendes algúns requisitos postos, pode entrar calquera persoa? A ver, en principio pode entrar calquera persoa, sempre cando sexan autónomos ou sexan freelance ou sexan pymes, por exemplo. A única condición que estamos a por é no momento no que entra un usuario cun perfil, o sea, o primeiro usuario, digamos, que cumple un requisito de perfil determinado, ese se lle dá, digamos, a oportunidade de que el mesmo decida se aparece un segundo perfil que se asemella ao seu, que el mesmo participe da decisión da entrada do seguinte, digamos, que estamos tratando de evitar tamén nese sentido unha especie de competencia desleal dentro dun mismo espacio, xa que todos nos sentimos que somos dese espacio arroelo e que, digamos, ali poden entrar clientes que demanden un perfil, bueno, pois damos un pouco esa licencia, non? De decidirse que se queren ou non duplicar. Pero neste sentido ata agora non se deu esa situación porque todo o mundo ten un perfil totalmente diferenciado e perfectamente acotado,
pero sí é certo, bueno, que eso sí que é unha precaución que nos tomamos para evitar despois no futuro, digamos, futuras ou posibles conflictos, non, de intereses entre uns e outros. Pero bueno, tamén é certo que hai certos perfiles profesionais que non teñen ningún problema, no sentido de que a mellor un diseñador gráfico pois non ten ningún problema en que se sume un segundo e xuntos abordar máis traballos, non? Pero bueno, é algo que de todos modos que sempre tratamos de, ou vamos a tratar de falar cos que xa están para que non se sintan nese sentido invadidos. Pero o único requisito ahora mesmo é querer, ter ganas e ter un pouco de espírito de colaboración. En ese sentido, eu tamén imagino que os coworkers tedes unhas normas que cumplir, non sei se marcadas dende a dirección, por dicilo así, ou tamén normas internas que ides mantendo vos pola vosa convivencia. Bueno, de momento llevamos muy poquito tiempo, llevamos 3 semanas trabajando juntos y bueno, si bien es cierto que están las normas preestablecidas desde un principio, pues normas de convivencia, un poco de uso de las instalaciones, etcétera, entre nosotros yo creo que las normas principales es pues el buen rollo, el intentar trabajar, adaptarse un poco a los diferentes perfiles que hay y tener ganas, yo creo que son las normas que pedimos. Non sei se vos tamén estades a funcionar a xeito de promoción, de publicitar o espazo, de buscando mesmo entre compañeiros de traballo que se poidan unir. É unha forma tamén de buscar xente para o espazo? Sí, efectivamente, o sea, entre todos, bueno, vamos a ver, digamos que ahora el pertenecer a este grupo pues también te hace querer que funcione, ¿no? Y entonces, pues sí, evidentemente cada uno individualmente intentamos fomentarlo pues siempre que se pueda, independientemente que cada uno tiene su profesión y también tiene que fomentar y que darse a conocer al mismo, ¿no? Pero sí, como conjunto tamén. Estamos falando de actividades centradas no traballo, pero tamén a maiores o Espazo Arroelo ten vistas máis alá, ten unha serie de actividades paralelas. Explícanos, María, en que estades a traballar. Nos temos a vertente, digamos, que denominamos cultural, que tamén entendemos que un xeito de acercar a xente ao Espazo Arroelo, de coñecer o que ali está ocurrindo, de coñecer os nosos profesionais, por eso estamos a desenrolar talleres ou temos o noso propio espacio de exposición, que dado que o lugar se presta a eso, porque xa ten unha configuración, bueno, como moi apetecible para a exposición de obras, pois neste momento, bueno, acabamos de rematar xa en 3 semanas a primeira exposición do artista Daniel Dieguez de Pontevedra, que levou a cabo o proxecto Eu Puxo. Agora mesmo xa está dende onte o fotógrafo Antonio Ron, que tamén utiliza as nosas instalacións, as nosas salas para a exposición da súa obra. Esta é un pouco a tónica que queremos seguir levando a cabo. Estamos totalmente abertos, ese é un pouco tamén a filosofía do espacio, a que ali ocurra todo o que a xente queira que ocurra. O único que hai que ter, igual que os coworkers, esa disposición e as ganas de propoñer cousas. De feito, já nos propuxeron cousas do máis variopinto, estamos simplemente madurándolas e invitando a toda a ciudadanía a participar nelas. Teño entendido tamén que pretendes funcionar, non sei se definilo así, como unha plataforma de prego. Quero dicir que cando se precise algún perfil profesional dos que vos tendes ali, pois algunha empresa, algunha entidade se poña en contacto con vos. Sí, nese sentido estivemos falando pois con algunhas coas administracións, bueno, que de feito están, bueno, encantadas, así nos lo amosaron coa iniciativa, evidentemente, igual que antes te decía que o que nos consideramos como fundamental é a nosa función, no? De promover os coworkers que ali se atopan, un dos xeitos é precisamente estar en contacto coas administracións para que no momento en que coas administracións e coas empresas privadas que no momento dado pois a mellor eso precisan dun diseñador, dun traductor por unha edición e o mellor un programador, bueno, pois todo eso temos nós e xa cho damos como un paquete, non? Un paquete Arroelo. Bueno, aí de feito, bueno, o nome Arroelo tamén, non? Que se liga moito á cidade e que para nós expresaba moi ben tamén un pouco ese grito de ánimo de que os pequenos tamén podemos.
De feito, bueno, tendes diferentes, non sei se dicilos, non se vos pode confundir cun viveiro de empresas, por dicilo así, pero bueno, un pouco a filosofía sería algo semellante, non sei se nun futuro vos propoñedes o mellor ofrecer ese tipo de servizo tamén ou algún tipo de apoio a maiores mesmo os traballadores que tendes ali con vos. Nos neste momento non nos propoñemos máis entre comillas porque, bueno, os tempos que corren nos están demostrando que nos temos que ir adaptando o que vai demandando a sociedade, non? Entón, neste momento entendemos que este quizáis unha forma de traballar que se adapta mellor, que dá solución a moita xente que ao mellor, bueno, pois parece que se abandona tamén esa sensación de que se estabas na casa que non se considera como a veces unha especie de fracaso, esta oportunidade de estar xuntos, de ter un sitio que é representativo, que ten unha imaxe creemos que moi boa de cara a un posible cliente, o tema do viveiro de empresa, bueno, creo que se alonxa un pouco no sentido de que aquí o contacto é moito maior, a xente, un dos requisitos é precisamente o de compartir directamente os espacios, de traballar man a man, abandonar esa idea de un despacho, digamos, independiente, non? Se está surdindo moita xente que se pone en contacto connosco e nos preguntan se non hai un espacio individualizado para eles. Nós sempre lles decimos, bueno, ti ven, ti proba esta nova modalidade, ofertamos unha semana gratuita porque entendemos que non ten que estar ali ninguén que non se senta cómodo, eso é fundamental. Ti experimentas e se te sintes cómodo, pois te quedas. Se non, podes marchar que non hai ningún problema, vamos. É un pouco tamén unha fórmula en la que se promociona a flexibilidade absoluta. Non hai máis requisito que estar mes a mes e non existe ningún tipo de penalización. Isto tamén libera moito, descarga moito a xente que normalmente, bueno, pues cando alquilabas un sitio ou neste caso que é unha prestación que nos entendemos de servicio, que non é un alquiler, pois libera moito das cargas, non? Que ás veces te ves ligado aos contratos de alquiler. Porque imagino que hai uns horarios establecidos, non sei, Lucía, no teu caso, imagino que é un horario semanal, que hai diferentes paquetes que vos ofertan. Sí, efectivamente. Bueno, está el paquete de tiempo completo. Yo estoy en este concretamente de 8 a 8 y media de la tarde y después está el paquete de media jornada o incluso la posibilidad de compartir mesa, pues dos profesionales que se dediquen a lo mismo o que sean compatibles, que puedan, pues eso, digamos, compartir jornada, ¿no? Y precio, por tanto. Imagino que esa flexibilidade tamén a buscades vos, non sei se dun paquete poden mudar a outro ou hai algún compromiso que establecedes, compromiso fixo, refírome, que establecedes cando entrades. Pues el compromiso se establece mensualmente, o sea, si tú quieres cambiar de un mes a otro siempre tienes la posibilidad, con lo cual está muy bien porque te permite probar o incluso pues dependiendo de meses que tengas más o menos trabajo adaptarte un poco a los planes que te ofrecen, o sea que muy bien. Estamos falando dunha filosofía aparentemente pouco coñecida por moita xente, pero é certo que un poquinho fora, mesmo en España, máis en Estados Unidos, Europa, si se fala dun certo boom deste tipo dos coworkings. Polo de agora aquí en Galicia parece que non hai tanto ese boom ou vos percibídelo? Non, nos dende que estamos embarcadas neste tema, bueno, pois parece que escoitas moito máis e que a mellor non é unha apreciación real, pero a realidade é que, bueno, o coworking realmente existe dende o ano 2006 e como ti ben dixeches, naceu en Estados Unidos, bueno, coa denominación de coworking, pero en España eu neste momento penso que é o terceiro país con máis incidencia do coworking en toda Europa. Eu penso que tamén ten moito que ver coa crise, coa situación e que é simplemente unha resposta, non? Do que falábamos antes, unha resposta á sociedade que busca outras alternativas. E se ao mellor non houvese a crise, probablemente non houvese incidido tanto en España. Pero en España, dende logo, están nacendo centros de coworking dunha forma bastante vertixinosa.
Existe comunicación entre vos? Referíaste antes que, por exemplo, recorrestedes o da Coruña para asesorarvos, pero a marxe desto, pois, para outro tipo de iniciativas, si hai comunicación entre os coworkings? Isto é fundamental. Os coworkings, bueno, efectivamente, non só se fomenta a sinerxia e a colaboración dentro dos propios centros, sino que quizáis un dos puntos máis fortes e ventaxosos é que hai relación a través dunhas fórmulas que se chaman os coworking visa, que basicamente, como a palabra ben indica, a visa dache a oportunidade de disfrutar de outro espacio, non só dentro da España, que é o Coworking Visa Spain, sino que tamén hai o Coworking Visa a nivel internacional. Isto que significa que, por exemplo, se Lucía xurdelle un traballo en San Francisco, dentro dunha semana, nós como xestoras do Espacio Roelo poñémonos en contacto cun espacio de San Francisco en Estados Unidos e lle facilitan durante 3 días un espacio de reunión e de traballo gratuito. Isto é unha ventaxa espectacular, porque abre as portas a todos os usuarios para poder moverse polo mundo sen costes añadidos. Xa imos rematando, pero o máis importante, onde estades situados? Estades na Rúa Michelena, como poñerse en contacto con vosco? Sí, estamos na Rúa Michelena, no número 11, terceira esquerda. Poden visitar a página web que temos habilitada, tanto no Facebook, Coworking Pontevedra. Penso que introducindo no Google Espacio Roelo non hai ningún problema para os que dominen a rede, e ali estamos, e se non estamos abertos durante todo o día, como ben dixo Lucía, de 8 a 8 e media, incluso de da noite. Convidalos a que visiten, porque ademais penso que neste mes de abril tendes algunha promoción para coworkings que se... Sí, nós sempre o que ofertamos é unha semana de proba, tanto a queiras disfrutar como que non, digamos que esa semana primeira vai a ser gratuita sempre, para un pouco para que adaptarse, e despois a partir de aí son as tarifas que temos vixentes. Pois con esta invitación a visitar o Espazo Roelo pechamos xa esta entrevista. María, Lucía, moitas grazas por estar aquí connosco esta noite, por achegarnos un pouquiño máis en que consiste o coworking. E falando desta nova filosofía de traballo, rematamos por hoxe o noso programa. Grazas unha noite máis por ternos acompañado. Ata o martes. Latero Primero e Sálica ofrecéronlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún.